Por exemplo, o século XIX é un século importante para Corcubión, onde Corcubión ten un importante auxe económico, eh, existe unha unha certa eh, pequeno burguesía eh, onde determinadas persoas daqui, pois, eh, tiñan relacións, pois, de, por exemplo, coa monarquía española, sobre todo os, os negocios vinculados ao mar. Eh, aquí se estableceu no século XIX unha, uns depósitos de carbón dunha empresa, tiña sede tamén en Londres, un sucursal en Londres, que é eh, vinculada, é eh, propiedade de un empresario corcubionés chamado Plácido Castro Rivas. Este empresario corcubionés eh, eh, tiña esta empresa aquí que suministraba carbón a toda, eh, todos os barcos, todos os barcos que pasaban por estas costas, que eran moitos, eh, pensa que en frente aquí a Fisterra pois está un corredor marítimo que é dos de maior densidade a nivel mundial de tráfico marítimo. Non? Eso fixo que aquí en Corcubión chegar a ver nove consulados, tiña unha certa puxanza de, de ultramarinos que onde repostaban os buques e as, as tripulacións. Había, por outra parte, algunhas empresas que se dedicaban á recuperación de desguaces de, de, de naufraxos que tamén eran numerosos na zona. Un, un filántropo que, que decía antes, eh, José Carrera, pois creou un centro onde está situado o actual Concello Para, eh, para instruir os nenos e as nenas en, eh, na, non sino tradicional, pero aparte o que sería un pouco xe, unha FP tamén, digamos, que non só en sino teórico, digamos, de gramática, matemáticas e outro tipo, sino tamén pois, pois, eh, para as mulleres costura e para os nenos tamén outro tipo de, de oficios. Non? Na, segunda, na época da Segunda da Guerra Civil, que te comentaba antes, aquí en Corcubión había algunha sociedade. O sindicato era basicamente un sindicato, era a CNT, é o sindicato predominante, e, e, evidentemente Corcubión, pois, en ese sentido, era mayoritariamente de ideoloxía de esquerdas, e tal, polo que podíamos decir que a represión pois, sería importante. Afortunadamente, aquí en Corcubión existía un, un médico, don Francisco, un médico, perdón, un, un cura, don Francisco, que, eh, ainda que era un home moi conservador, era moi boa persoa e era unha, un cura consecuente coa súa, coa súa profesión e co, coa idea que practicaba. No? E entón, nese sentido, onde que preguntaron por aquelas persoas eh, que podían eh, uh -huh. fusilar ou acabar con elas, pois de alguna forma el conseguiu convencelos de que, bueno, que efectivamente que había sindicalistas, que había xente de esquerdas e tal, pero que eran máis ou menos, por decirlo de alguna forma, ignorantes, que se deixaran arrastrar por catro ideologías eh, que eh, esquerdosas e tal, pero, bueno, eh, persuadirnos para que non para que non fixearan o que fixeron en Cea, ou fixeron en outros sitios por onde pasaban. Na idade media, por exemplo, pois no nas documentación que temos, non nos censos e tal que se que em falaban Corcullón, basicamente vivía do mar, do mar e da ría e demais. Pero non só de mariñeiros, tamén había moita xente que eh, traballaba na mariña mercante. Eh, modernamente, pois claro, non ten o peso que tiña antigamente. Hoxe, por exemplo, vi veciñas, como pode ser Fisterra, outras tal, eh, tiñan, tiñan nos, neste, neste século anterior máis importancia pesqueira. E xa, en orixe, normalmente Corcubión, era unha vila aquí pequeniña, e C estaba aí outro lado da ría, eh, aí no, no fondo. No? Oxe, por exemplo, son unha conurbación urbana sin discontinuidade na malla. Eh, eh, tal. Entón, eh, de feito, hai unha rúa aquí, no, eh, aquí na entrada de Corcubión que eh, A un lado é eh, Corcubión, unha propia rúa, e a outro lado xe é C, digamos, a vila de C. Oxe Corcubión e C se complementan, e, por exemplo, pois, Corcubión ten máis peso desde o punto de vista da administración e dese, dese tipo de servizos, os xulgados, notaría, registro a propiedade e demais. E, por exemplo, C pois, ten máis importancia a nivel comercial. Non? Eu recordo pequeno que me comentaba o meu pai de eh, por exemplo, a rivalidade de, de, de fútbol, non? Iban a xogar os de Corcubión a C, E, e o partido e acababa apedreado, salía correndo para Corcubión e viceversa. Eran, había así moitas veces esas disputas que hoxe en día non teñen sentido, o, e a xente ten moi, moi superadas. Non?